Dende o Banco de Alimentos comezan a súa campaña de información para a gran recollida que terá lugar os días 1 e 2 de decembro. Dende xa os voluntarios interesados poden aportar durante estes meses o seu graniño de area. Para a delegación de Pontevedra precisan preto de 500 voluntarios. Puede ser la de clasificación, la de clasificar los alimentos una vez recogidos, pero lo que más nos interesa ahora mismo es asistir a los centros comerciales para ayudarnos a recoger alimentos. O presidente deste espazo ten claro que, pese a que se fala en moito de que a situación está mellorando, eles non notan dita melloría. Dende o Banco de Alimentos axudan a través de ONGs e distintas entidades a preto de 4.500 persoas na delegación de Pontevedra. Bueno, pues la situación es realmente grave, muy grave y tenemos que estar aumentando la donación que hacemos a la ayuda que hacemos mensual a los diferentes centros, sean comedores sociales, que eso es lo de consumo que llamamos, o sea de reparto, que es lo que damos a entidades diferentes, puesto que, como sabéis, nosotros no damos a gente particular. Para este ano, nas xornadas da gran recollida agardan poder recadar preto de 320.000 kilos de alimentos para toda a provincia de Pontevedra, dos cales 100.000 irán destinados á delegación desta zona. Os produtos que máis se precisan nesta ocasión son latas de conservas. Este año estamos muy mal de conservas. Y digo extraño porque estamos en una zona, la provincia es una zona, tiene mucha fábrica de conserva, es un producto que siempre en los bancos de alimentos, en el banco de alimentos de la provincia, siempre hemos tenido, pero que este año se ha consumido mucho y necesitamos conserva. Entonces, primero, conservas de todo tipo. Después, aceite, leche, cacao, galletas, y a partir de ahí todo lo que cualquier persona va a coger cuando va al supermercado a coger algo. A delegación de Pontevedra contará con máis de 50 lugares onde todos os que o desexen poderán colaborar con esta gran recollida os días 1 e 2 de decembro. O 17 do mes de novembro coñeceremos quen é o padriño ou madriña deste ano. Agora o importante é que a xente se faga voluntaria para axudar a milleiros de persoas.